Imos seguir falando de fútbol, porque aunque non señan futboleiros ou futboleiras, enteraríanse desta movida que hai. Que hai xente que está vendo o fútbol sin pagar. E a Liga de Fútbol vai a muerte contra esa xente, que está vendo o fútbol, sobre todo os dos bares, que non pagan e ven o fútbol pirata. Que este nunca foi un país pirata, quitando os compoñedores. Entonces, parece ser que en Chantada mismo multaron a un bar. En Chantada porque estaban vendo o fútbol pirata. E a Liga de Fútbol vai máis alá. Paga 50 euros a quen denuncia un bar. A un traidor. O que diga, que chame por teléfono e que diga tal bar están vendo o fútbol ilegal. Danche 50 euros. Que dis tú? Non é nada. Pero denunciar 10 bares no día son 500 euros. Aí o vedes, que a xente está... Que a xente está chamando a tope, Isto é como aquilo de Roma non paga a traidores. Neste caso, Roma paga a traidores, pero mal. Paga, pero mal. Vámonos ao bar a ver o fútbol, veña, vámonos ao bar a ver... Estará a señora de París, xa se cambiaría. Está lista. Está aí. Está aí a bella. Veña, un aplauso para Eva Iglesias. Trae unha saqueta de cacahuetes, porque hoxe o día pide cacahuetes, porque claro, hoxe é o día do partido. E ao haber partido, cando hai partido, voan os cacahuetes, porque o fruto seco sempre tira da cerveza, verdad? Entón, se se come fruto seco, bébese cerveza. Isto foi así de toda a vida. Que tal, capitán? Como estás? Bien, bien. Aí tes, boto chai unha mañada. E se queren outra cousa para picar, poñolle unhas velutinas, vale? Que? Poñedes o partido hoxe? Que tal, Sindo? Que tal? Poñedes o partido hoxe? Como sempre, Sindo, poñeremos o partido, ela, por que non imos poñer? E ti vas beber? Sí, claro. Porque a última vez que houve partido, con prórroga, con penaltis e todo, só lo bebestes 8 Cuba Libres. É que non podía beber, que estaba tomando antibiótico, non? Moi ben. Pero hoxe estás ben, non? Sí, sí, así estou. Entón, que che poño? 6 litros de cerveza. 6 litros? 6 litros de cerveza. Xa estou. Xa estou aquí. Chegas tarde, Pepe. Chegas tarde, vai empezar o partido e ti por aí adiante. Non che parece que son unhas gafas moi parisinas? Ai, non me fijara. Compreiras en París. Fostes alá a buscalos. Son dunha señora que ten unha joyería ali. Vine eu. Moi chulas, Son Sí. chulismas. Que vai dicir? Que? Lola, pecharon llovar a Nicolás. Que me di? A Varela, pecharon llovar. Ela? Pecharon llovar. Por que? Os da Liga. Non me jodas. Os da Liga pecharon llovar. Os da Liga dos Cantantes Extraordinarios, María Mera. Foi María Mera ali ao bar e pechoulle. Me cago en la madre que la parió. Estás de broma. A Liga de Fútbol. Que lle pecharon o bar a Liga de Fútbol porque estaba ilegal, estaba pirata, non pagaba o fútbol, estaba vendo igual. Foron ali, bomba, pecharon llovar. Ah, bueno. Sí. Bueno, pero menos mal que nós pagamos.
Nós pagamos. Pagamos. Pero ahora mismo, así es, con sí, con sa. Como que con sí, con sa? Como que con sí, con sa? Entonces, que faz todos os meses con 150 euros que levas supuestamente para pagar o fútbol? Apadriñei un Terian. No compres a padrina, dixo, recomendáronme eso. Pero entonces, aí telos, a xerra. Coita unha cousa. Estamos emitindo os partidos piratas. Sí. Totalmente pirata. Eu a ti, man. Más falso, o noso descodificador máis falso que a edade First Date. Vamos a ver. A ver, Pepiño, por Dios. E agora que facemos, Pepe? Está toda esta xente aquí para ver o partido. Que facemos? Non podemos poñer o partido, Pepe. Como non poñer partido? Temos que poñer partido, senón esta xente cabréase. Se ninguén denuncia, non pasa nada. O problema é que denuncien, pero se non denuncia, non pasa nada. Poñemos o partido e listo, igual, que máis dá. Venga, Home, pues non creo que denuncien, porque ao final toda esta xente é da casa. Home, a ver, esta xente de aquí toda, non Eso. creo que denuncie. Pepe, Que? a que esperas a poñer o partido? Ainda non empezou, que estaban os xogadores ainda no campo falando entre eles, camao na boca, así, falando así, camao na boca. Deixa os xogadores en paz, tranquilo. Tes unha ansia. Ainda faltan 5 minutos. Ou non ves? Non ves? Que non ves? Que ainda están os xogadores no campo falando así. Hola, que tal? Como estás? Moi bien, por aquí andamos, sí. E tú que tal? Bueno, moi ben. A tua muller que tal? Moi ben. Tuvo unha nena ahora, sí. Si es más tonto, no naces. Si es más tonto, no naces. Per que fas? Si te escoito desde aquí igual, para que posa mal se te estou escoito? La madre que me parió. É moita presa con ver o partido. Moita presa. Aí este Sindo. Ela por que insistes tanto hoxe en Sí. poñer o partido? Pasou algo? Por que? É un partido eliminatorio. Se o Madrid perde, quédase fora. Parece che pouco. Deixo, el non é. El non é o que denuncia. Seguro? Non. El non pode ir a outro bar onde lle van deixar comer os cacahuetes con cáscara. Solo pode vir aquí. Desconfío de Manolo. De Manolo, por qué? Manolo, Manolo. Por qué? Velo ali, Manolo. Home, é policía. Cal é Manolo? Este Manolo? Manolo é o da gorra? Ah, vale. Manolo. Ostras, pero Manolo chama Manolo, de verdad que se chama Manolo, Desconfío do da gorra, Manolo. Desconfío del. Pero por qué? É Guardia Civil. Coño, pero Non se parece suficiente? É merengue hasta a médula, Sí. O Madrid creo que está por riba da lei, xa te digo eu. Sí. É igual que Florentino Pérez, sí. Sí. Mira, Manolo, mira para arriba, está mirando para a televisión. Sí. Pepe, Eh? queres poñer o partido? Joder, que ainda non empezou o partido. Que ahora vai a ver ahora, mira, Pali. Hai un... Empeza tarde porque hai un minuto de silencio. Pero que morreu. Que morreu. Donald Trump. Donald Trump. Donald Trump, sí. Pois eu non me enterei de nada. Ah, pois é mañá en Terrano, mañá en Oleiros, creo. E en vez de un minuto de silencio vai haber 10 Sí, minutos de mínimo, silencio, sí. me parece a min. Sí. Cábase noso tempo, Sei que Pepe. facer, sei se poñer o partido ou non. Aquel, mira, aquel acaba de quitar unha foto da Juarra, acaba de quitar unha foto para denunciar. Que é este? Vou ali. Che dicía antes, Manolo. Ao final vai ser, Perdone, que está facendo? Pode saber que está facendo? Unha foto por Instagram. Para subir a Instagram. Permita si xa lle subo eu. Ao final vai ser... Era dele? No. Usei, Onde vai? E que eu mirei para o móvil e dixen será dele ou será noso de mentira?
É noso de mentira, non? Ah, va la mierda, todo. Pero o susto le vei, non é? Quedaste parado. Oh, no. No, o susto... O susto le vei. Que ben fan agora os móviles estes de atrezo, eh? Que queres? A ver, Pepe, que esperas para poñer o partido? Pesado eres, que vai haber o saque de honor. Van facer o saque de honor. Entón leva tempo aínda, porque fai o saque de honor, vai non facer o Langui. Entre que chega hasta a mitad do campo, aínda lle vai levar tempo. Hasta que lle vía a pelota, pode botar media hora. Pepe, pero si xa empezou o partido que acaban de meter un gol. Quen cho dixo? Vino no Twitter. En donde? No Twitter. O Twitter non dice máis que mentiras, desde que comprou Elon Musk non dice máis que mentiras. E na web da Galega tamén. Na web da Galega tamén. Ai, se o pon na web da Galega, é verdad. Ah, sí, pon a gallega. Sí, sí. Pois, e que marcou? Os outros. Ah, bueno, pues mira, no bicho máis contento. A vistache tú disgusto. Mira tú, que marcha da. Ustedes son de aquí. Jarden os móviles, por si acaso. Hola. Hola. Ides poñer o partido? Non sei. Como? Ides poñer o partido? No, aquí non poñemos partido, No, verdad? aquí No. poñemos capítulos de collidos nas patacas. Collidos nas patacas. Sí. Vamos poñer ahora collidos nas patacas e cando acabe, desde que amanece apetece. Por eso veo esta xente. Pero isto non é un bar do Madrid. Bueno, do Madrid... Pero que che fai pensar iso? Que pasa? Pero, por favor, si tedes o bar... Pero eres pesado, Si tedes o bar cheo de bandeiras do Madrid. Como do Madrid? De que Isto é do Madrid. Isto é do Madrid. Eu pensei que era o escudo das patacas de Coristán. Que Madrid? Aquí non hai nada de Madrid, que Madrid. A ver, pero si Por que Madrid? o bar de chamades Bar Naveu. Como? Bar Naveu. Pero por que lle chaman Bernabéu? Naveura do mar. Hai unha lanchilla para ir a navegar, para ir a navegar, para ir a navegar. Naveura do mar. Ala. Ala, largo que aquí non hai fútbol para naide. Non hai fútbol para nadie hoxe. Veña, Madre fuera de mía. aquí. Non hai fútbol, non hai fútbol. Bueno. Bueno, ahora marchou. Eu penso que unha vez que marchou esta que veo que me e marchou aquel, eu creo que agora podo poñer o fútbol. Vale? Que? Venga. Che, para. Quen é ese das gafas de sol? Quen é e por que se ríe así? E por que se ríe? Que pinta máis sospechosa, non? Gafas de sol, Ostras, de noite. gafas de sol de noite en Galicia. Sospechoso, non? Deixame a mí. Deixame a mí, xo cazamos o bicho. A modo, Pepa, a modo. Quer ver a vara? Quer ver a vara? Ai, quer ver a vara? Se quer ver a vara, vas ver a vara. Fuera, non ves a vara, aí non ves. Fuera de aquí ahora mismo, mangante, sinvergüenza. Cousa máis rara que era cego, iba así, e os técnicos estaban facendo así, camao. Ai! Un aplauso para Juan Ramón. É moi tarde, ou que? Sí.
Ostra! E non vin. Non vin, Non sabemos de que equipo eres, Espero que ser do Madrid. Como igual que Juan Ramón está pasando dos peores minutos da súa vida. É do Barça, e puñaron a camiseta do Real Madrid. Unha cousa. Mira esta. Mira esta, Que che pareceu, Juan Ramón, a sorpresa que che demos no programa de antes? Moi boa. Nun anuncio volvemos.